Moi bo día, comezamos a retransmisión desta fin de semana, das carreiras desta fin de semana dentro do Campeonato Galego de Montaña, Campeonato Xunta de Galicia de Montaña, que vai dar comezo hoxe ás 3:30 da tanga de adestramentos, a primeira manga da fin de semana, e despois a continuación, como é habitual no formato da montaña, as dúas primeiras carreiras oficiais nesta xornada competitiva do sábado, pero aínda queda un tempiño para que isto suceda. Mentres tanto, aquí o que estamos vivindo son, mirades, as verificacións técnicas que están a piques de rematar, quedan apenas, pues mira, este era o octavo coche que quedaba pendente, quedan 7 coches por rematar, por pasar por este mesmo punto, e que pasen esta verificación técnica obligatoria, onde se revisan que os elementos, diferentes elementos obligatorios incluídos no regulamento do campeonato, se cumplan a perfección. Se recomenda incluso prácticas de seguridade aos pilotos. Bueno, o proceso habitual que se vive nesta ubicación onde nos atopamos. Onte xa comezaban as verificacións optativas, bueno, un traballo de adiantar o que iba a ser a xornada de hoxe esta mañá de verificacións administrativas e técnicas, e como dicía, aquí xa rematando e a piques de enfrontarnos a esta primeira manga de adestramentos. Dicía 3:30 da tarde, primeira manga de adestramentos que nos vai a poñer xa en situación nesta subida a Escusa Pollo, esta 24ª edición da subida a Escusa Pollo, terceira das probas do Campeonato Xunta Galicia de Montaña, que nos vai presentar, como sempre, ou como ven sendo habitual nos últimos anos, un percorrido de 3 km 310 metros, que vai partir, bueno, pues pues sempre moi lixeira, porque é unha carreira moi rápida, moi rápida, apenas un minuto pouco o que se pode facer, que poden facer os mellores tempos na meta final, que, bueno, sabedes que foi acortada respecto a anos pasados, non? Falamos, pois, eu creo que xa despois da pandemia prácticamente se recortou un poquinho, antes saía uns metros máis abaixo da zona de casas, prácticamente a meta está na mesma ubicación que agora, pero eu creo que se gana, pois, en seguridade, se gana en tranquilidade, incluso existiron en algún momento plans de poder ampliar esta subida, de poder alongar o seu percorrido de tal de un poquinho máis de kilometraxe, pero estos 3 km 310 metros, bueno, pois van nos ofrecer esta fin de semana a emoción habitual do Campeonato Galego da Especialidade. Estes 3 km de percorrido que teñen un desnivel de medio de un 14%, un desnivel máximo de 16, rampas de 16%, que vanse a enfrontar os diferentes pilotos que están inscritos e que van a estar autorizados na liña de saída desta primeira manga. En total 69 unidades que van a competir. Por arriba, entre os fórmulas, entre os non carrozados, barquetas, imos ter a Alexis Vieitez, a Pijo, a Xian Prado, a Martín Villar, a Daniel Rodríguez e a Juan Costas. Daniel e Juan cos CMs, cos Silvercar e o Speedcar, primeira aparición nesta tempada. Faltan nomes, evidentemente, aquí faltan os nomes pola parte de arriba. Tamén nos faltan na dos carrozados, pero non, iso non vai restarlle emoción ao campeonato, ou a esta proba en concreto. Temos Primeiro vamos ir cos cascos, os da agrupación 9. Temos a Pisco Ventín, a Abraham Vázquez, a Mateo García, o becado da Federación Galega de Automobilismo, que é terceiro neste momento no campeonato, a Fernando Varela, José Ángel Rodríguez, a Miguel Ratón, a Óscar González, Daniel Vidal, Jesús Blancos, Alejandro Curras, Esteban González, Eloy Rodríguez, Mario Fernández, César Domínguez, Aarón Goce, José Carlos Díaz e Sergio Baliñas. Unha lista, como sempre, amplia, ben dotada, ben nutrida esta agrupación 9, esta agrupación dos Carcross. Entre os carrozados, Jorge Pérez Alonso encabeza a lista, seguido de Manolo Senra, que se presenta co 308 TCR. Sabes que o 306 está facéndose derrogar un poquinho, pero en canto apareza vai nos ofrecer pois eso, unha boa faciana, unha boa facha para disfrutar nas carreiras. Terceiro nesta lista é Rubén Blanco con Midget, e tamén Ángel Freire, Jacob Andújar, Jonathan Álvarez, Ismael Martín, Joan Vázquez. Tamén unha boa lista a dos carrozados. Bueno, chegamos aos de regularidade, e os de regularidade van a estar encabezados polo que é líder neste momento da regularidade da montaña, Breo Abalde. Aparece na lista de inscritos acompañado de Ángel Monteagudo, pero sabemos que Ángel non vai poder estar nesta proba e vais a acompañar, pois mira, por outro home que coñecemos ben dos rallies, dos históricos da agrupación 6 de rallies, Juanma Freiría, que deixa o seu BMW e se vai sentar á dereita de Breo Abalde neste Citroën AX, un cambio peculiar de funcións e de unidade que imos poder comprobar como se sinten esta dupla nesta proba, pois o remate da mesma, cando teñamos o domingo a sesión de intervencións, de declaracións dos pilotos e copilotos que van completando esta proba. Ademais de Breo, por supuesto, Sito Cabral e José Manuel Quintas, Cristian Castro con Mario Martínez, Carlos Gutiérrez con David Martínez, Susana Casal con Elías González e Juan Manuel Vaqueiro con María Flor Iglesias, que son os pais doutro habitual da competición en Galicia,
Vaqueiro bueno, que teñen este detalle, que os pais van sair con este Renault Clio 1.8 nesta proba, como digo, terceira do campeonato. E como é habitual nestas previas, o máis interesante non é o que vos conte, sino que nos vayan contando os diversos protagonistas e algúns deles que imos seleccionando. Vamos a darlle paso ao primeiro deles. Brais, vente por aquí. Brais Rigueira. Iba a pedir un aplauso, fíjate, destas casas que nos estarán mirando. Brais Rigueira, que afrontas esta terceira proba, pues contanos ti que plans, que perspectivas tes. Bueno, xe vimos a pasar o día, non contábamos vir porque imos ao Rally do Carballiño en 15 días e non queríamos arriesgar moito, pero é como un tramo dun rally, é unha subida moi bonita. A mí encantoume, entonces pues, decidimos vir. É unha subida que rápida, moi rápida, vaise a fondo en moitas das zonas, pero tamén exise moito, porque é unha carretera estreita, unha carretera que ten zonas de moita enlazada, desas horquillas tamén que son sempre espectaculares. Sí, ten zonas marcadas para aprendela é fácil, que a min costame aprendela, é cortiña. Bueno, a min gustoume moito, eu non contaba vir, por eso viñen a ver e encantoume, digo nada, sin dudalo, vamos palo e vamos pasar o fin de semana en Pontevedra. Ben a auga aí, tamén me gusta un pouco, entonces, bueno, a ver se nos dá ben. Agora mesmo está chovendo, vou me quitar as gafas porque empezan a depositar esas gotas, xa non miro nada. Agua que a previsión dicíanos que iba a chover agora pola mañán, que igual de tarde estaba xa parado, a ver se dá tempo que a calor que facía antes volva un poquinho levante, pero ti prefires húmido, tú prefires que este un poquinho mollado. Sí, hoxe sí, porque como non a conozco moito, eu estou de andar moito en auga, pois non é que se me dea ben, pero bueno, non me pon moito medo. E para mañá creo que vai secar, pero mañá xa conoceremos un pouco máis. Pues, un pouco de todo. O miraremos e esperaremos ver os tempos, habrá que obrigarse un pouquiño. Que é o que máis te poda preocupar? Que é o que máis te poda preocupar con respecto a esta subida? Onde tes ti que ter máis atención? Eu creo que na primeira zona, na zona rápida, antes do rasante, quizás esa, sí, é a curva de meta, pero bueno, quizás esa porque chegas moi deprisa, eu non uso calentadores, pero bueno, é un hándicap que non estou de facer montaña. Non contaba facer tanta montaña como estou facendo este ano, ao final casi vou facer toda, porque Que te iba a dicir, o sea, un se empeza a quentar, empeza a ir carreira tras carreira, as cousas van indo máis ou menos ben e vais animando a seguir o campeonato. Entra nos teus plans poder chegar a facer tempada? Ahora mismo sí, porque, bueno, vamos primeiros da 5A e na montaña sí que pues, vais facendo amistad ca xente, van tirando por ti, vente aquí, e ao final pues, é esa amistad que che vai tirando e os resultados van nos salindo máis ou menos ben. Sí que é verdade que non tuvemos moita competencia na categoría, que non é moi concurrida, pero aquí xa é un pouco máis, e, bueno, vais animando a cousa cada vez un pouco máis. Bueno, pois, Brais, nos encantados de verte na montaña, iremos atopando ao longo de toda ela, e grazas por pasarte por esta previa, estes minutos iniciais antes de que ás 3:30 empecedes a correr. Vale, gracias a vos por o traballo que facedes, que é moi importante para nós. Bueno, pues, como les digo, Brais Regueira, un dos homes que vai estar con nos que esta fin de semana. Imos buscando máis protagonistas, imos ver a ver que nos poden achegar hasta aquí, a ver se... Bueno, pues mira, temos un home que eu creo que non necesita presentación, pero por si as moscas, Abraham Vázquez, que o que nos acompaña agora. Esta tempada, Abraham, deixando Fórmula aparcado, ainda que eres cartel, non, da proba. Sí, o ano pasado tuvemos a suerte de ganar a carreira, este ano pues, dedicaron o cartel, a verdade é que fai moita ilusión. Con un cartel que está aí, como dicía, con ese Fórmula, pero ti te presentas aquí dentro da agrupación 9, un cambio radical e falábamos anteriormente de que, bueno, a intención da tempada é facer autonómico, facerse o Campeonato Galego e tamén intentar se facíamos algún de nacional, pero finalmente non é posible, non? A intención era facer o nacional, facer as que nos coincidiran do regional, pero o nacional de momento están en temas aí burocráticos que non dan salido do paso, a ver se pa chantada podemos salir e quedarían ainda Alicante, creo, e Ibiza. Bueno, se sale o tema, pois intentaremos facer esas tres e sacrificaremos algunha do regional. Bueno, eso será, de logo será sería unha boa noticia, non? Poder vervos no nacional, porque non solamente serías ti, creo que hai máis pilotos que podrían estar interesados, non? Sí, teño algún compañeiro máis que querería salir e creo que a montaña do nacional falle moita falta, unha inyección de pilotos, e creo que o tema dos carcross iba a ir genial, 18 carcross aí que en pollo, pois o nacional viríalle moi ben. O ano pasado creo que saliu unha media de 22 coches que seguiron o campeonato, pois casi hai máis carcross aquí que totales no nacional, entonces, bueno, creo que deberían tomar nota e mirar un pouco polo tema.
Dende logo, no galego non imos descubrir agora a fortaleza da montaña. É verdad que temos un campeonato forte, un campeonato ben nutrido de unidades, 69 unidades aquí en Poio, terceira carreira da temporada. Fala diso, do músculo que ten a montaña en Galicia. Sí, sí, moi ben, a verdade é que hoxe está vendo moitos inscritos, a pena de arriba, porque un dos motivos por o que vendín o Fórmula foi porque se non viñan Pablo ou Alexis non había moito con quen pelear, se nin está sempre arriba por coche, entonces despois abaixo queda un pouquiño descafeinado esa parte da verdadeira montaña, non? Pero bueno, xe que a categoría dos carcross, a verdade é que está moi animada, estou super contento de que haiga tantos carcross, hai pilotos moi rápidos e poder estar midíndome con eles e con tantos, porque hai moita variedade, pois é estupendo, a verdade é que é moi divertido. Imos xa directamente ao deportivo ou técnico. É unha carreira rápida, unha carreira que, bueno, que é exixente en canto a velocidade, pero ten tamén zonas complicadas. Esta humidade que está caindo agora, esta pequena chuvia polo momento, a un carcross pode complicar moitas cousas, non? Sí, non é unha subida de moita velocidade a punta, pero sí que é unha subida bastante retorcida e de algunha curva de apoios fuertes. O ano pasado estaba o tempo máis ou menos igual, creo que a primeira manga fixéramos con agua e despois secara, entonces a ver que pasa. A verdade é que tampouco mirei moito tempo, hai que adaptarse ao que veña e darlle gas. Perspectivas ou idea de cara ao final das carreiras, de cara ao domingo pola tarde, cando xa este todo feito, onde te ves situado? Bueno, a idea, hoxe vamos a batir e pisco, entonces a idea era seguir recortando un pouquiño que se poidera as distancias con el. Se chove, pois creo que vamos estar un pouquiño máis lexos, porque non temos moita experiencia en agua co carcross, pero se está seco, pois a idea é esa, seguir recortando un pouquiño. Seguro que veñen pilotos aí que se van meter no medio, porque sei de varios pilotos que son moi rápidos e máis aquí, entonces nada, pelearemos aí todos. Bueno, pois agora nos desexamoste unha boa carreira, deseamoste que unhas boas carreiras e que disfrutemos contigo da fin de semana. Grazas por acompañarnos nestes minutos de información antes de meternos no que queremos de verdade, que é vervos correr sobre o trazado de Ascusa. Moi ben, moitas gracias por o traballo que facedes, que é estupendo. Gracias. Gracias a estes homes que son cos que disfrutamos, nos disfrutamos de verdade pois cas carreiras. Mira, temos por aquí outro convidado máis, outro dos homes que vais meter na pelea, neste caso o señor Ángel Freire Moivas, que grazas por acompañarnos neste momento. Íamos de falar con Abraham, que co Carcross é unha das agrupacións máis nutridas e que sempre ofrece espectacularidade, pero a túa unidade é unha unidade que tamén sempre dá bo espectáculo. Sí, a xente a verdade é que lle gusta, bueno, non é un aparatazo, pero é un coche bastante competitivo e disfrutamos moito con el, que é o importante. Bueno, para os que non o saibades, trátase dunha unidade AX SCC, que é non sei se a terminoloxía de Supercar Cross, é unha unidade con motor, con unidade de motor de moto, non? Que ten, pues, un aspecto diferente, me refiro, é unha configuración diferente ás habituais dos carrozados. Sí, é un coche con motor de moto, leva para distribuir a potencia de rodas un Quaife como os dos Fórmulas, xa leva o autobocante a integrado, a ver, é o máis económico, penso, que podes facer un coche puntero, porque, oye, pouco peso, tes un cambio secuencial, que para facer un motor dese, se te vas a facer un motor dese grupo A, cómpreche o que vale o coche inteiro para facer solo o motor. Entonces, por eso foi a decisión de buscar un coche destes e nada, é o que temos para correr. Bueno, a economía, dende logo, no mundo do automobilismo non vamos descubrir que é algo importante, que é algo que hai que mirar moito, pero vamos falar da subida. Falábamos con Abraham, e considera que non é unha subida de facer moito a fondo, que para a súa unidade, pois, coida que vai ter que ter máis preocupación con como colocarse nas curvas, sobre todo se pode haber mollado. Como vives ti? Como se vai dar para o teu coche? Sí, nunca corrín aquí, non o sei, pero bueno, teño moita axuda de Abraham, que é unha boa referencia, viñamos a entrenar xuntos e, a ver, hasta poñerte o lío non o vou a saber, é unha subida, pareceme, é boa de aprender, pero é complicada de conducir, porque é un cambio moi fuerte de ritmo, ten esas 3 ou 4 horquillas aí que te paran case a cero e volver coller, pero bueno, a ver que pasa, a primeira vez tampouco vamos tirar todo pola borda a primeira vez. Mírase moito a previsión do tempo, mírase moito o móvil para ver onde está a chuvia e onde non está. Sí, claro, porque, a ver, os que temos pouca experiencia nas carreiras, a auga non nos gusta, sinceramente, é unha cousa, e se está así, chove que para que non sabes o que vas, que compuesto a aguantar, nin mollado, nin seco, é algo a lotería, pero bueno,
É o que toca, chove para todos. Vimos encazados, temos neumáticos para previsión de chuvia. Sí, sí, sí. Ao final fixille caso a Abraham e ao principio de temporada comprei 4 Michelin de auga. A ver, non chegou esta auga, pero bueno, ves, sabes que material tes. Si non andas arriba é porque non podes tú. Bueno, y desde luego, eso sí que é irrenunciable. Si hai agua, hai que ir ben preparado, porque si non aí sí que é un desastre. Sí, eu pasou o ano pasado cando estrenei o coche en Tabodela, a primeira manga choveu, iba por ali arriba que primeiro non era a primeira vez que collía o coche fora un circuito dera un par de días fora con o circuito, pero é totalmente diferente a montaña, con rodas de seco, aquelo buscaba, aceleraba, cada vez que aceleraba aquelo perdía roda, claro, paseiro, a verdade é que o pasei mal, gracias a que despois xa secou e demos andado algo, senón a experiencia non iba a ser moi boa o primeiro día. Bueno, pues nos desexamos que teñas unha boa fin de semana, que podamos disfrutar todos contigo e atopámonos na última das mangas, na cuarta carreira da fin de semana, sábado domingos, a partir das 3:30, nas declaracións de final de carreira para, bueno, pues para poder comentar todo o que sucedeu ao longo da fin de semana. Moi ben, vale, moitísimas gracias por retransmitilo e bo fin de semana. Bueno, pues outro dos homes que vai ser protagonista, outro dos homes que vai no dar todo na subida, Ángel Freire, que con esa unidade AX SCC vanos a ofrecer espectáculos, sen dúbida, nesta primeira carreira para él na Escusa. Imos seguir recibindo a máis convidados, a máis nomes importantes da montaña galega. Temos aquí o señor Torres, moi boas, encantado de acompañarnos, de acompañar neste caso. Sí, sí, hola, buenos días a todos. Aparte de que o día non nos favorece demasiado, pero bueno, aquí estamos olendo a gasolina e esperar que todo salga perfectamente. Para os que nos gusta o motor, este é o ambiente natural, non? Está clarísimo que o que nos gusta o motor, estamos na nosa salsa e paso que pase, sempre estamos contentos. Unha fin de semana onde temos 69 unidades, unha cifra que fala da saúde que ten a montaña en Galicia. Sí, a verdad que sí, a verdad que a nivel regional a cantidad de participación é moi interesante. Eu penso que isto cada vez vai a máis, está disfrutando dunha salud este deporte que creo que vale a pena. O Nacional está intentando, non sei se copiar o modelo galego, pero está intentando incorporar a Óscar Cros, levarse a estas unidades de agrupación Nove en Galicia que sempre moi ben nutrida e representada. Decíamos ahora mesmo a Abraham, hai 18 carcross aquí en Nascusa, na última carrera que houve do Nacional que houve 22 inscritos en total. Bueno, pues incorporar os carcross de logo vai dar un chute de enerxía ao Nacional, pero non acaban de ajustarse, non, as normativas ou regulamentos técnicos, non? Sí, a verdade é que na última reunión que se tuvo co presidente da Federación Española sí quedou clarísimo que había que facer o imposible para que aumentara o número de participación no Campeonato de España. De aí sacaron a modalidade de carcross, deixalos correr no Campeonato de España, pero están poñendo unhas normativas que o están poñendo cada vez máis difícil. Prova delo é que no Fito non poderon participar por esa normativa. Ahora mesmo en Andorra teñen o mesmo problema, creo que o teñen medio solucionado, pero se non o firman, bueno, pues os pilotos tampouco se deciden a tirar para diante, invertir en un carcross, cando se non te deixan participar é tempo perdido, lógicamente. Eu penso que lle deu unha solución, porque aparte que o carcross é un coche moi espectacular para estas pruebas, pues aumenta moito o número de participación. Falando do Nacional, temos chantadas todos xa temos a vista posta, moi posta en Chantada. Que pasa con Valdeorras? Bueno, Valdeorras este ano pasou o que pasou, un problema de salud meu me impediu estar ao frente da organización. Intentamos por todos os medios que a xente sacara a proba adiante, dixeron que se non estaba eu que non sería, que non querían facerlle frente á organización. Quero pensar que voume sentindo ben, quero pensar que para o ano que ven si a vamos a ter. Por lo menos esas son as ideas que teño. Dentro do Campeonato de España. Dentro do Campeonato de España, sí. Temos patado ca Federación que anularíamos un ano, pero que seguiríamos estando no Campeonato de España.
Entón nos agardaremos hasta 2025 xa, é dicir, 25, que non iba a dicir fai uns anos, para vivir outra nova edición de Valdeorras e agradecerte pues, o tempo que compartimos agora nesta conexión previa ao inicio das carreiras. Vémonos nun ratiño, ás 3:30, na manga de adestramentos. Moi ben, sí, aí estaremos. Veña, gracias. Grazas a Torres que nos acompañou tamén agora nesta previa. Sabedes, temos unha pluralidade de convidados, unha pluralidade de homes que nos van acompañando. Mira, temos por aquí a un home, bueno, a unha dupla máis ben. Eu sei que isto é parte dun, vamos a acompañarnos a dupla inteira porque estamos en regularidade aquí, piloto e copiloto. Temos por aí a Vaqueiro Fillo, que é o que creo que vos ligou a salir aquí. Home non, fai 25 anos. Hace 25 años, en el sábado de la subida, nos casamos. Pasamos el día de fiesta jolgorio, la noche más o menos, y el domingo, como aún no nos íbamos de luna de miel hasta lunes, qué mejor plan, subida excusa. Y aquí estamos otra vez de nuevo, a cabo de 25 años. Pero fai 25 anos estaba descorrendo a subida. No, de Miranda, de Miranda, de casados. Eu pensaba, bueno, estaban facendo entre manga en manga, pasou o cura a casarvos. No. No. Y eso, y el armadanzas, y dejó liar a todo el personal, y aquí estamos. Pero ya le va a quedar no comer durante un mes. Bueno, ¿qué perspectivas tedes para fin de semana? Divertirnos, Pasarlo pasalo de bien. maravilla todo fin de semana. Ganar nada y perder mucho, o sea, a disfrutarlo, que dentro de 15 días el coche tiene que estar para salir a correr. Sí, Para porque- que despois nos saque Luis nos vídeos. Sí, para que o rapaz siga evolucionando, ¿no? Dentro de Home, unhas non, carreiras. Dentro de 15 días ten unha carreira ele, entón non se pode romper o coche. Si non, Y el que Mal viene asunto. detrás que promete, que miedo me da. Sí. Eu me acordo de Manu, pois aquele é o pequeno, con 15 anos. 15 anos, bueno. O sea, Detrás é peor que o máis vello. esa Federación bastante Estatal habilita aos pilotos de 15 anos, eh? Sí, Sí. poano. Sí, no sabemos firmar aún. Eu me acordo de ver a Manu comezar no mundo das carrilanas. Ai non. O outro tamén corre. Empezou nas carrilanas e mira, de carrilanas a isto. El Manu con sus primeros ahorros nos dijo, mamá, papá, quiero comprarme una carrilana. ¿A dónde vas? Freiso, a Coruso. Sí. Claro. Invirtió en su primera carrilana y ahí está. Pero la carrilana quedó ya obsoleta y hubo que... Ahora ten coche. O de correr del, de calle del, todo del. Pero hai que dicir de todos os feitos que o mundo das carrilanas, o mundo dos deportes de inercia, como se denominan, ¿no? Sigue estando moi en boga e que pode seguir acudindo ás probas. Hai un home como Pablo Bazó, que é un gran piloto vigués, Hombre, su que ídolo, sigue baixando su ídolo. cada ano. Su ídolo. Y nos Pero- criamos con él. Non dá o Vale. presupuesto para todo. Hai que chamar polos patrocinadores. Parece que estamos a chorar, pero que hai. Hai que chamar para que apoquinen, senón non dá. Bueno, que este mundo do deporte do motor, dende logo, é moi caro, eso non estamos descubrindo nada, foi caro sempre Toda e sigue a vida. sendo caro, bueno, hai que aproveitar cada momento, así que se Claro. alguén quere patrocinar, pois mira, unha carreira automobilística, Non igual hai aquí temos outros 25 máis, pero de carreira. Ai, era boa, era che boa. Pero mellor ten que tocar unha primitiva moi gorda. E non a veciña que se chame primitiva que sea gorda, no. De cartos. Unha dupla que está de aniversario e que ven a celebralo dentro do coche aquí nas Subidas Cousas. Grazas por acompañarnos. Moitas gracias a vos. Venga. Bueno, como vedes, temos todo tipo de convidados hoxe, xente, pois mira, como os vaqueiros que veñen a disfrutar, veñen a pasalo ben. É o derradeiro os dorsais, é o último dorsal que está na lista de inscritos, dentro sados da regularidade, e que veñen, mira, como anécdota da carreira, fai 25 anos, casaban, e antes de salir de viaxe de noivos, antes de irse de celebración por ese matrimonio, viñan as carreiras na excusa. E agora están aquí, dentro dun coche, festexando e celebrando. Todo isto embarcados aquí por Manu Vaqueiro, que sabedes que miraremos nas próximas citas. Seguramente no Carballiño miraremoslo connosco. Temos a David Rodríguez connosco por aquí tamén. Vente comigo porque vamos a meterte aquí. Non te contaba contigo por aquí. Bueno, contame, Ricardo, como ves a fin de semana? Como te planteas esta fin de semana? Bueno, vamos a ver como se pon o tempo. A tarde, que está un poquinho con niebla. A ver se, polo menos, que chova ben. Que se vamos correr en seco, que correr en seco, sabes? Porque ao final, así, a carretera dunha maneira ou outra, é un pouco complicado buscar as reglaxes do coche. Bueno, Esta incertidumbre que é un pouco fastidiosa, porque non acaba de chover, non acaba de estar mollado, pero tampouco está seco, e pode non chover en medio das carreiras. exactamente. Entón, bueno, a ver que ir con cuidadiño hoxe. Bueno, mañán seguramente pola predición non chove.
Habrá que ir hoxe, pois, intentando facer o mellor posible co climatología que hai, e mañán intentar, pois, bueno, pois, ir xa un poquinho máis fuerte, que mañán parece ser que vamos correr en seco, bueno, Hai que intentar facer hoxe unha que non sea moi mala para mañán exactamente, a sudar. exactamente, sacar unha boa, polo menos, e mañán xa, bueno, pois apretar bastante máis. Que pode ser o máis complicado do trazado da Escusa, destes 3 km 310 metros? Para min as horquillas, porque o meu coche vai moi xusto para virar, ali, un coche de circuito, bueno, eso que está modificado un pouco a dirección, cóstalle bastante girar. É o máis complicado que lle vexo eu aquí. Unhas horquillas que máis marcan moito de vir dos tempos. Marca bastante. Logo temos, falábamos con algúns dos convidados, dicíanos non é unha subida para ir a fondo todo o tempo, pero ten zonas moi rápidas. Si, a zona de abaixo é unha zona moi rápida, para o meu coche creo que é bastante boa, e despois, bueno, as zonas intermedias que tamén, máis ao final tamén é rápido. Habrá que ver como vai a fin de semana. Ti onde crees que pode estar a máxima complicación? Bueno, Aparte das horquillas, polo tema das condicións do coche, hai algunha zona onde hai que ter medo ou hai que ter moita prudencia? a baixada ao pilón, ali, pois, pode ser un pouco, bueno, o pilón non, o pozo, creo que chama, o pozo. É unha zona ali, bueno, que ves moi rápido, tes que frenar, bueno, con as condicións un pouco como están hoxe, pois podese dar un pouco complicada. Hai que ter, bueno, cada un Hai que ten, ter cuidado. cada un, vamos coitando aquí diferentes versións, cada un ten as súas preferencias, arrasante, pero si é verdade que o pozo sempre é tamén unha das que se ten moi en conta. Moi en conta, sí. Unha zona un pouco, bueno, que pode ser peligrosa, e tamén, bueno, cando chegas arriba as frenadas das horquillas tamén, pois, co tempo como está, tampouco podes chegar como podes apretar bastante o que é o tema de frenada, pero bueno, hai que ir probando, temos unha de entrenos, ir probando, ir pouquiño a pouco, vendo como se comporta o coche. Bueno, De cara a final, xa pensando, pasaron as carreiras, xa chegamos ao domingo, demos a última manga oficial, onde te miras dentro da clasificación? bueno, intentando mellorar o que xa fixen virar de barrio, que como xa dixen outro día, pois aquí en Galicia esta vai ser a segunda carreira, outro día me estrenei aquí en Galicia, bueno, adaptando ben ao coche, lógicamente que leva o seu tempo. É unha subida nova para min, que nunca corrín, bueno, teño que ir pouco a pouco. A levas ben memorizada? Sí, vivo aquí cerca, entón, bueno, ainda me deu para entrar bastante. Bueno, pois que esa sorte, vémonos na derradeira das carreiras, na cuarta oficial a do domingo, pasando a liña de meta para falar un poquinho, contarnos como foi en directo, para que os espectadores se pogan enterar de como te sentiches durante toda a fin de semana. Vale, moitas gracias. Grazas a outro dos protagonistas, outro dos que... Mira, tiña por aquí, ven Ángel Alcalde. Ángel Alcalde de Pollo, claro. Que mándame unhas notas que se vai torcendo Ángel, vente comigo porque... non podíamos deixar de ter pois, o alcalde da localidade, un dos homes que facilita que isto sea posible, porque ao final a implicación das administracións públicas hai que tela moi en conta, e así o recoñeces a escudería, pero contanos ti que supón para Apoio, que supón para a vila un evento como este. Vamos a ver, bo día, estamos na 24 edición. Pois é un dos eventos onde os nosos veciños se identifican moitísimo, dicir, Pollo pois é un concello amante do motor e nós como en este caso como corporación, como equipo de goberno, tiñamos claro que esta proba é moi importante para o noso concello. Sobre todo importante por varias cousas, dicir, que contribúe ao desarrollo socioeconómico do noso concello, no sentido de que, ademais de dar cabida a esa demanda da xente que lle gusta o motor, pois do mismo modo somos capaces con esta proba pois de ter os hoteles cheos, restaurantes cheos, e coincide que este fin de semana que temos moita actividade no noso concello, vimos de dar ahora a resposta a Epi Race, temos a subida a Escusa, campeonato de fútbol, e todo o mundo está contento porque vai a poder disfrutar dunha carreira como é a subida a Escusa cando ven cos seus fillos pois a traer e mirar outro tipo de modalidades. Nos moi contentos, sobre todo porque non estamos aínda en época alta e temos moita xente no noso concello, e o que se busca desde a administración, neste caso desde o Concello de Pollo, cando organizas un evento é que eso ao final repercuta pois nos veciños, repercuta na hostalería, na restauración e que se vexa vida no noso concello. A verdade é que en Pollo sodes expertos en facer este tipo de cousas, ter moitos eventos simultaneamente, que todo saia ben. O ano pasado vivimos unha subida a Escusa concentrado nun solo día, parecía que non iba a ser posible, pero foi, no? A verdade é que, o mellor,
asustouse un pouco todo demais, non? Este ano un pouco máis relaxado, máis tranquilo. Sí, é dicir, bueno, máis tranquilo non, a sorte que temos é que podemos facer a subida en 2 días, pero agora mesmo temos pois un evento de música tradicional, temos un torneo de fútbol onde temos máis de 1000 críos en estes momentos nas instalacións da Seca, temos a tarde pois un derbi en o fútbol sala femenino a nivel Galicia co Burela e o Pollo, temos mañán un torneo de gimnasia rítmica, sigo o torneo de fútbol, pero a nós o que nos gusta é iso, é dicir, concentrar eventos porque ao final o que estás facendo é que cada unha das persoas que vai a distintas modalidades pode disfrutar de todo. E o que sí é, hai que decirlo, é dicir que todos coinciden e que a todos lle gusta o motor. Logo, é dicir, eu creo que ao final se nutren unhas probas de outras. E todos contentos, nos decían, oxe, para mí é fabuloso porque vou poder ver o meu fillo, vou subir un momento a mirar o que é a subida e eu simplemente facerlle un chamamento a todos eles, é dicir, que disfruten da subida, pero que disfruten con sentidiño, é dicir, que se poñan nos sitios que recomenda a organización, que contribúan en este caso, pois todas as normas que existen e que disfruten dunha proba que eu creo que é das máis vistosas que temos en Galicia, unha das máis antigas e que todo salga ben e que non haya ningún tipo de incidencia nin nada que resaltar. Eu creo que esa é unha das mellores cousas que se pode dicir de cara aos aficionados. A boa ubicación dentro dun trazado. Recordar sempre non estar na beira xusto da carretera, hai que estar retirado dela, sobre todo mellor en alturas. Canto máis baixo estamos, canto máis cerquiña estamos do asfalto, máis retirados temos que estar. Hai que estar pois 25 metros aproximadamente, estamos xusto no mesmo nivel que a carretera, hai que estar a uns cantos metros, estamos a 1 metro sobre a altura, e se estamos a 2 metros, que hai moito talude, máis de 2 metros, podemos estar prácticamente a 1 metro da carretera, co cual temos boa visibilidade. Sitios altos que é máis importante, e outra cosa importante, alcalde, que eu creo que miramos a vila, miramos a contorna toda cun nivel de limpeza excelente, a basura que levamos a traemos de volta. Claro, eso é fundamental, decir, que un concello, que unhas instalacións estén limpas non é, en este caso, obligación do servicio de limpeza, é dicir, o servicio de limpeza ten que facer a súa labor, pero é unha labor de todos. Logo, si un lixo que levemos, en este caso, as inmediacións do Monte Castrove, coa vistosidade que ten, que nos permite ver as dúas rías, tanto a ría de Pontevedra como a ría de Arousa, o que lle pedimos é eso, decir, eu creo que os amantes do motor son persoas con concienciación medioambiental, e eu espero que non hai ningún problema, pero nunca está de máis facer un chamamento para todo o mundo que disfruten das instalacións, que disfruten do Monte Castrove, pero que fagan eso dunha maneira sostible e toda aquela basura e aquela comida que se leva ao monte, que se recolla e despois que se instalen eses contenedores, que ese servicio de limpieza aí fará a súa recollida. Bueno, pues boa pensarse, creo tamén que hai que dar. Grazas por acompañarnos. Agardo que nos podamos ver en algún momento máis da subida, que seguro estou convencido que vai ser así. Seguro. Bueno, pois agardando disfrutar desta subida. Enhoraboa por todo o que te desmontado esta fin de semana en Pollo. Moitas gracias. O alcalde de Pollo que nos acompañaba tamén, e pechamos con el deste xeito pois esta conexión previa, que é unha pequena píldora para que, bueno, para poñervos en situación, para que vexades a través da voz dos que podan ser protagonistas das diferentes agrupacións, das diferentes clases, pois do que vai pasar nesta fin de semana. Como digo, a terceira proba do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña, a 24ª edición da subida a Escusa Pollo, onde vamos ver a loita entre 69 unidades, onde van a estar, mira, por arriba, como gran favorito, Alexis Vieitez entre os non carrozados e Jorge Pérez entre os carrozados. Estos son solamente dous nomes, dos 69. Vai haber moita pelexa, moita loita ao longo das diferentes agrupacións e nós imos estar aquí, na canle da Federación Galega de Automobilismo, para contarvos todo o que suceda e puntualmente que vos chegue en tempo real. Atentos á programación das diferentes probas. Hoxe comezamos ás 3:30 ca primeira manga de adestramentos. 3:30, nesta mesma canle. Non faltedes.